No, claro. Escuchas a la orquestra, no está diciendo siempre. Ya, bueno, otro podría, no quiere ser así. En general, hombre, ¿cómo vemos? Lo no se oye. Lectores y lectores sen fronteiras. Vai nos facer un percorrido por as tarefas realizadas en relación coa lectura, como o voluntariado, familias e o contorno actual. Vamos a dar a palabra a ela, vale? Logo seguirán as compañeras. A ver, así. Incómodo es esto. Boa tarde. Boa tarde. Bueno, son Ana, son a directora da Comisión Territorial Civil do Campo Lameiro. Somos centro plurilingüe, estamos no plan do 2015. Somos un cole moi pequeniño de 5 unidades, somos 10 profes. O traballo entre nós é moito máis viable porque nos temos todos de todo. Na biblioteca estamos todos. Entón, é unha axuda importante. Tamén temos os centros de solidaria, fai 3 cursos que nos están concedendo. Bueno, participamos na convocatoria creativa, bueno, todo eso, nos encanta participar en cousas, estamos en que cousas, como todos vos, supoño. Bueno, entón, o meu proxecto que presento vai sobre voluntariado, familias e contorna. O voluntariado do centro, os voluntarios, somos alumnos de quinto e sexto, son voluntarios pero participan todos. É unha actividade que les encanta. Estar na biblio, cos demás nenos, axudarles, organizar, a buscar libros, xogos, actividades, todo. Bueno, como vedes, os voluntarios teñen un sinal identificativo, unha identificación que fan eles tamén. Bueno, no mes de setembro nos formámoslos a eles e eles se encargan despois de formar os demais, de formar e informar os demais cursos sobre como funciona a biblio, as normas, como tomar o libro. A biblio está aberta a todos os recreos, está toda a mañá aberta, calquer curso pode ir, temos horas para cada curso para poder ir a biblio, está aberta a todos os recreos e as tardes para toda a comunidade educativa. Isto é favorable porque hai familias que non teñen ordenador, bueno, ahora menos, con isto da pandemia, creo que todos se puxeron un poquinho bastante o día, pero sí que tuvemos grandes problemas, me imagino como vos tamén. Entonces, ahora non hai ese problema, pero sí o mellor que non son capaces ou non saben como... Entonces, si veñen a biblio e aí temos ordenadores e poden buscar información, bueno, incluso as familias, non falo só de alumnado, falo tamén de familias. Para a comunidade educativa, vamos.
Vale. Tamén lemos entre nós. Temos unha actividade que son os aparellamentos lectores que funcionan moi ben. Cada alumno ou alumna pois apadriña a un neno ou dous, buscan un sitio agradable que les guste para ler, entonces lenlle o que eles queran. Eles deciden o que, non? Dependendo da idade que teñan os nenos, pois elixen as lecturas. Estos apadriñamentos funcionan moi ben. O noso produto estrella. Este ano, este curso pasado, fixemos a quinta edición do que chamamos Lecturas na Carballeira. A Carballeira é unha carballeira como tal, tanto do Concello de Campo Lameiro. Entonces, invitamos a Damián Alonso, que é un dobrador de pelis e escritor, fixonos un obradoiro para alumnado e familias. Nesta sesión tamén facemos apadriñar un libro. Libros que temos no centro, pois que están deteriorados, non rotos nin tal, pero que non son aptos para primaria, ou mellor son lecturas xa máis enfocadas a secundaria ou así. Facemos unha exposición, como veis aí, entón se sitio do povo, pois vai, mira, se lle gusta, pois pode coller. Eu había preguntado a inspección se podíamos vendelos por un módico precio e evidentemente non podemos hacer nada con ánimo de lucro. Entonces, por nada, regalamos. E é unha actividade que tamén funciona moi ben. Nestas edicións de Lecturas na Carballeira sempre implicamos baixo chantaxe, porque nadie quere ser voluntario, pois o persoal do Concello, a mamás, a papás, a aboas. Ese día tamén celebramos o Día das Letras Galegas, entón aproveitamos para falar do autor homenaxeado, autor ou autora, e nos leen a Concelleira de Asuntos Sociais, por exemplo, me acordo ahora, ou a veces hubo anos en que tamén o alcalde se prestou, isto xa máis difícil para facer alguna lectura. As familias tamén leen. O curso pasado fixemos un proxecto de biblio e resultou fantástico porque temos un éxito tremendo. Leen nais, pais, avós, tías, primos, irmáns, en calquer sitio, sabedes, na biblio, nas aulas, fora. Temos unhas mesas que deron un resultado fantástico para facer este tipo de actividades, donde nos recreos que sirven para merendar e na hora de ler, que temos de 12 a 12:20 esa hora de ler, pois cando fai bo, aí a sombra se está divinamente. Entón, estos son familias que colaboran facendo lecturas. Temos tamén unha escola de familias, moi rápido, é que é moi difícil facer un refundido en 20 minutos de todo o que facemos, entonces vou super rápido. Escola de familias, que tamén funciona moi ben. Nesta escola de familias temos na entrada do centro para que sea accesible, visualmente atractiva, porque está con moito colorido. Temos unha biblioteca, unha bibliografía importante para familias, que funciona o préstamo ali, no centro, e tamén temos préstamo online. Desde a página web poden solicitar calquer libro e lo enviamos a través do alumno ou alumna. Pero as familias non só leen, tamén crean. Son familias super habilidosas que nos ensinaron a facer o curso pasado un montón de cousas. Fixemos macramé, abalorios, pasapulseiras, colares, chaleiros, bolsas de tea. Sabedes, aí están pintando as bolsas de tea, algúns con plantilla, outros a man alzada, os máis atrevidos. Foi un taller super bonito. Tamén temos invitados notorios, notables, que nos veñen a ensinar.
Contamos con Angélica Sátiro, filosofamos e pensamos. Bueno, aí me digan farmacéutico porque non é importante. Nos veo facer unha lectura sobre plantas medicinais, aromáticas, porque fixéramos un proxecto de biblio que eran plantas aromáticas. Raúl Vacas, tamén nos veo a ler poesía, e Susa Herrera, con Susa cantamos, e nos encantou, cantamos e contamos, nos encantou este obradoiro. E saímos á Contorna, porque nos encanta ir pola rúa, aí celebramos, vedes que teñen a cara de Rosalía, foi o día de Rosalía, que saímos á rúa, regalaron poemas de Rosalía nas tendas, na panadería, na farmacia, a xente que se encontraba pola rúa. Tamén vamos a Galiña Azul, facemos lecturas, os pequeniños son super agradecidos. E tamén fixemos un obradoiro de lingua de signos, porque non só son libros, a lingua de signos tan descoñecida e tan importante a vez. O alumnado gustoulles moito porque outra forma de comunicarse que non coñecían para nada. Somos un cole que estamos no rural, non é o mesmo que na cidade, que podes ver invidentes ou persoas, no rural é máis difícil, en Campo Lameiro non había ningún así. Entonces, creo que foi moi convinte levar este obradoiro ao cole. Non só lingua de signos, tamén de deporte adaptado, da ONCE fixeron un taller cos nenos en braille e teñen as maquiniñas, escribiron eles pequenos textos. Vale. Tamén temos a radio, que nos sirve para facer radio, pero a radio que a montamos nós, pola nosa conta, porque nunca nos conceden subvención para a radio, entón decidimos montala nós. E é increíble porque os nenos que teñen algún trastorno ou dificultades de lectoescritura, cando teñen que ler algo, porque saben que os demais os están escoitando, na radio fano extraordinariamente ben. Increíble, funciona moi ben tamén para facer pequenas lecturas. Vale, e acabo con isto. Vale, entonces, pensamos, a nosa biblio pensamos que ten 4 ingredientes básicos que vos van a sonar a todos porque son moi comuns. Conforme aos objetivos da 2030 da ONU, sabemos que a Biblia debe proporcionar servicios que dean resposta ás necesidades informativas das persoas que integran a nosa comunidade educativa, non? A todas, non só o centro, sino estendelo, máis alá, a toda a comunidade. Entonces, desta maneira entendemos a biblioteca como un impulsor da lectura. Nesta era digital na que estamos, en relación ao contexto de alfabetización múltiples. Entón, deste xeito, resulta imprescindible insistir en crear e consolidar hábitos de lectura. Bueno, de aí a creación da nosa escola de familias. Sen a familia é moito máis difícil. Entón, si pensamos, intentamos convencer as familias que se os seus fillos, fillas, os ven con un libro, os nenos imitan, evidentemente, e son curiosos e preguntan. Entonces, o traballo das familias neste sentido tamén é moi importante, son moi importantes. Entonces, o noso ingrediente, o primeiro, é a expresión e a comunicación entre todos. Expresarse e comunicarse non só entre nós, sino toda a comunidade educativa. O ingrediente 2 é o xogo e a gamificación, o sea, o xogo tamén axuda no proceso de lectura. Crea estímulo para o momento, é máis atractivo
xogando tamén se aprende. O noso ingrediente 3 é a socialización. A socialización porque creemos que favorece actitudes positivas e reforza. E logo 4 que sería a continuidade na acción, é dicir, para conseguir o que pretendemos é conseguir lectores indómitos, lectores que se atrapen, lectores que busquen un recurso para facer o que máis lles gusta, que é ler en calquer sitio, para que exploren, para que descubran, para que experimenten. E, bueno, nada novo, imagino, non? Nada fácil tampouco, porque costa moito traballo, o sea, non só depende de nós, nin deles, depende de toda a comunidade. E entonces, basicamente, este é o noso proxecto. Profesora de lengua castellana y literatura foi en varios centros do ensino secundario. Actualmente é profesora na UIS na Masilla dentro do ano 19. Leva a coordinación da biblioteca e o grupo de voluntariado. A súa observatorio é voluntariado e animación a lectura Mullés a Basella. A súa exposición centrarase como se está facendo, como se está a desenvolver o traballo de voluntariado e a dinamización a lectura no seu instituto. Durante estes últimos anos tratando diversas cuestións como, desde o punto de partida, as premisas que estamos utilizando, objetivos, organización de traballo e claves para ter en conta.
Escoitasme, sí. Bueno, pues antes de nada, moitas gracias por convidarme e moitas gracias por estar aquí. Esta presentación ten como objetivo axudarvos na medida do posible no vosso traballo cos grupos de voluntariado, partindo da nosa recente experiencia nos últimos cursos e tamén das prácticas de animación á lectura que funcionan ben nos centros. Me gustaría salientar a importancia que teñen os grupos de voluntariado na dinamización das bibliotecas escolares. Coido que a participación dos usuarios e as usuarias na organización posta en marcha das actividades na biblioteca é esencial para que o sintan como un espazo propio, do que forman parte, non como algo alleo que non teñen acceso. E é o fundamento da motivación, como dicir así con mayúsculas, para adentrarse no mundo da lectura e da cultura. É un exemplo, ademais, para todo o alumnado, non? Que están aí voluntarios. Insisto que o voluntariado dos mellores alicerces para a renovación das bibliotecas escolares. É por isto que vou centrar a exposición na nosa experiencia co grupo de voluntariado, voluntarios. E no remate, falaremos entón de algunhas prácticas de animación á lectura no IES a Basello. Bueno, aquí está o índice do que falaba a compañeira, que, bueno, é o punto de partida, as premisas, objetivos, organización do traballo, algunhas claves, as que nos fomos así, a base da nosa experiencia, concretando posibilidades de mellora e, por último, animación á lectura e algunhas propostas. Antes, falar así un pouco como punto de partida, falar un pouco do noso IES, a Basella, esa foto que está de fondo do Museo de Valliscrán, que está aquí en Vilanova, na Casa do Cuadrante. O IES a Basella está na provincia de Pontevedra, en Vilanova de Arousa, e o alumnado provén principalmente de dous concellos, de Vilanova e da Illa de Arousa. Hai tamén de outros, de Cambados, de Vila García, pero principalmente son de Vilanova e a Illa. E conta con 383 alumnos, 51 traballadores e traballadoras, entre profesorado e persoal non docente. E aquí tamén é interesante salientar a sensibilidade artística que se percibe no alumnado, que forma un pouco parte da idiosincrasia da vila, en certo modo, porque como ten o Inclán, ten os irmáns Camba tamén, entón sí que hai unha sensibilidade artística, así, no alumnado. E, bueno, despois paso agora a falar os equipos que existen con alumnado colaborador. Entón, no centro hai 4 clubs de lectura, do primeiro ciclo da ESO, do segundo ciclo da ESO, do bacharelato. Este ano empeza o club de ciencia ficción, que le chamamos fantásticos, porque a veces tamén é interesante si se dá a circunstancia de que hai profesorado, alumnado interesado nun tema, pois pode surgir, hai unha oportunidade. Aquí, pois, o profesor de Biología e máis Natalia, profesora de Galego, pois montaron este ano a ver que tal despois está o club de cómic e cinema e o club de adultas e de adultos, que está coordinado polo conserxe, por Diego, o sea que tamén é importante que se integre a comunidade escolar, con esas actividades que leva a cabo a biblioteca. Outros equipos de alumnado serían o equipo de dinamización, que se conta con voluntarias e voluntarios do alumnado, e logo, do que vou falar, voluntariado de biblioteca. E esta foto que aparece no fondo, que foi a primeira reunión que tivemos este ano. Eu creo que o voluntariado, xa vos digo, que desde a miña pequenísima experiencia, creo que algo que vai a máis, o sea, ese día había 23 rapazos e rapazas na reunión, o sea, que hai esperanza, digo, nesa línea de traballo, non? Entón, agora paso a falar un pouco así das premisas a ter en conta na posta en marcha. Penso que é importante valorar positivamente o voluntariado desde o inicio no claustro, no equipo da biblioteca, é dicir, otorgarlle a importancia que ten, non? Para poñelo en marcha. E despois establecer como un dos objetivos primordiais que o alumnado sexa axente activo no funcionamento da biblioteca. Temos que ter bastante claro, creo, o sea, o alumnado ten que ter voz e voto na organización, non? E na medida do posible
pensamos que é aconsellable deixar a coordinación a alguén interesado en nisto, non? Involucrar o alumnado no funcionamento da biblioteca e fomentar a súa creatividade, non? O sea, non a todo profesorado lle gusta o mesmo, tampouco, non? O sea, gustalle máis o apartado máis tecnolóxico, mellor, é dicir, que alguén do equipo da biblioteca que lle interese eso, non? O sea, dinamizar o alumnado, penso que sería o ideal para coordinarlo. E despois publicitalo polas canles máis efectivas, reunións de curso de lectura, aviso polas aulas, por exemplo, na Basella foron avisando polas aulas as alumnas veteranas do voluntariado, non? Bueno, pois, os tutores, as redes sociais, a biblioteca, etc. Despois, acordar co alumnado o día de unha reunión, é evidente, coordinar deixando marxe de acción na toma de decisións co alumnado. Eu penso que é unha das claves, non? Tamén, pouco a pouco, confiar neles e ir deixando marxe de decisión. E despois, en canto aos objetivos do voluntariado, hai dúas diapositivas sobre iso, pois eso, cales son os objetivos? Dinamizar a biblioteca, enriquecer a oferta cultural, e ter vontade de renovación, o sea, dar ao voluntariado a posibilidade de organizarles actividades que respondan ás súas preferencias e intereses, non? O sea, cuestións culturais e demais, pero que respondan un pouco aos intereses do momento, que teñen eles, non? Preferencias, porque eu sei, unha semana temática, unha literatura que estean vendo nese momento, ou podcast, un tema que lles interese, non? Xa veremos, un exemplo, que dá tempo. Os máis objetivos, facer reflexionar os usuarios sobre a importancia do traballo cooperativo, aumentar o número de usuarios da biblioteca, fomentar a participación nas actividades de toda a comunidade escolar, ao final, non? Logo, en canto á organización do traballo, pois sí, é moi importante desde logo a coordinación entre os equipos, o equipo directivo, club de lectura, dinamización e departamentos, non? E a comunicación, pois, pode ser a través de mails, aparte das reunións, claro. Por exemplo, na base de reunións facemos no segundo recreo dos martes, pero, pois eso, este ano non temos un grupo de WhatsApp, por exemplo. Entón, pedimos antes, previamente, unha autorización ás familias para que asinen que os seus fillos, as súas fillas, poidan estar nas redes sociais, non? Determinadas redes sociais, WhatsApp, neste caso, bueno, as que nos consideremos, para así tamén cubrirnos nas espaldas e que quede claro que isto é unha función educativa, non? O sea, non para falar de outras cousas. E despois, que máis? Na organización do traballo, as actividades programadas, dar a coñecer as actividades ao rapaz, ao alumnado, para que se vaya organizando, non? No espazo da biblioteca e fora. E aquí que fixemos este ano? Pois, por exemplo, na Basella fixemos grupos de traballo. Non a todos les gusta traballar no mesmo. Pois, a este le gusta poñer os expositores, aquel decorar, o outro dar avisos polas aulas, a non sei quen comprar fondos. Entón, eso, dividir un pouco o traballo para organizarse tamén. Entón, eles pusieron unha ficha no principio de curso, pois, bueno, na primeira reunión, para ver o que me interesaba traballar, non? Non significa que se así sempre, pero é unha maneira de facer que funcione, que pouco tal de bueno, entón, despois, actividades, pois hai no espazo físico da biblioteca, ordenar e colocar novos fondos, tedes aí, non prestemos a catalogación, nos ainda non empezamos con isto, van ser os que xa levan, os que estaban no pasado, os que fagan a partir da segunda variación, porque xa considero que estamos co COJA, teñen que ter unha experiencia, non, para catalogar e demais, obradoiros, recitais, en fin. Agora queremos, por exemplo, poñer un horario para os xogos de mesa e facer o voluntariado encargado desta xestión, o sea, que les expliquen un por grupo, imaginado, os demais como se xoga ese xogo concreto, non? Que expliquen, por exemplo. E despois no segundo trimestre a ver se hai moito alumnado interesado no xadrez, que parece que hai como, non? Volve outra vez así nos primeiros cursos da ESO a utilizarse, pues, facer un torneo de xadrez, non? Que organicen eles, non? E despois, fora do espazo físico da biblioteca, pois, eso,
difusión, con cartelería, avisos polas aulas, as webs, a biblioteca de aula, a escolla dos libros, foron eles que escolleron os libros voluntarios, que escolleron os libros que van a estar nas bibliotecas de aula, ¿no? Para a hora de ler. A hora de ler parece algo fundamental tamén para asociar a este voluntariado, ¿no? Para ter nos centros actos de algo señaladas, bueno, xestión e selección de libros a solta o libros libres, algo que pusimos en marcha ao finais do curso pasado, que é un book crossing, ¿no? O sea, deixar un espazo para que alumnado, profesorado, comunidade escolar, deixe aí os seus libros os intercambios. E de momento máis o profesorado é o que está ponendo o libro, ¿no? Que despois, co paso do tempo, pues, sexa tamén o alumnado, pero se está collendo tamén, o sea, que de momento a cousa vai bueno, aquí están as fotos así de algunas actividades, xa, non sei se me quedo aquí, vale, que calculo fatal. Bueno, entón, por exemplo, digo vos que actividades, estas son as claves, antes de pasar as claves, quero dicir, actividades que fixemos no voluntariado que comezou o curso, pois, escolla, selección de libros e creación das bibliotecas de aula para eso. Foron eles os que escolleron os libros e os que fixeron nas aulas. Avisos polas aulas, información dos horarios das reunións, o funcionamento da hora de ler, actividades de Samaín, eles elaboraron, participaron nos concursos e entregaron os premios, deseño de carnés de voluntariado, eles deseñaron os seus carnés, foron, bueno, un par de rapaces en concreto, deseñaron eles un carné de voluntariado, cartellería, nos agora están iso, tengo a plastificadora e todo o tramo na biblioteca, pues, con cartellería para recordar as normas da biblioteca ou que sexa necesario, tamén do funcionamento, por exemplo, da biblioteca EELBE, a biblioteca digital, para deixar por as aulas, escolla de libros na biblioteca, como este mes da ciencia, e temos libros tan maravillosos que pasan desapercibidos aí, guardados nos andeis, pois decidimos que os voluntarios que queiran escollan un par deles e na hora de ler vayan polas aulas explicando, pois eso, resumindo así nun minuto, como un trailer, pero en directo, digamos, o sea, pois a ver, este libro trae para dar un pouco de publicidade a estes libros que están aí maravillosos, que temos de divulgación, que falaba antes que Martín, que son moi interesantes tamén. E despois, algunhas claves para o funcionamento, pois, a motivación, motivar ao alumnado, valorar e agradecer as súas propostas constantemente, o sea, públicamente dicir que pois eso que estamos facendo estaba moi ben feito, non? Membros do voluntariado, as súas ideas, valorar as súas ideas e agradecelas, comprender as variables no grado de compromiso, non todos van a comprometer igual, non? Hai, non sei, hai un par de alumnas que todos os días, profe, hai que mellor, interesa esta cousa en concreto e se comprometen a iso, entón vai haber variables no compromiso, coordinarse entre grupos, facer o alumnado participe na difusión da información, avisos por as aulas, carteles, redes sociais, agora a ver se creamos unha conta TikTok supervisada por nós, claro, co permiso das familias, pero gusten ou non nos gusten, máis ou menos as redes sociais están aí e eles as utilizan, entón, supervisado, claro, pero a idea é crear a semana que ven xa unha conta TikTok, por exemplo, e un canal de YouTube. Aumentar as responsabilidades do alumnado ao longo do curso, eles mesmos un plan xa o demandan, xa o piden, xa van asumindo máis responsabilidades. Premiar o traballo do alumnado que desde antes, con palabras públicas, agradecemento, agasallos, unha excursión final, voluntariado, por exemplo. Escoitar o grupo, confiar na súa instrucción creativa, ¿no? Que alumnado tan creativo que ten moi boas ideas. Posibilidades de mellora para isto, pues, organizar actividades conxuntas con outros grupos de voluntariado nos centros da contorna, por exemplo, dotar de máis capacidade de xestión e organización alumnado insística no funcionamento das bibliotecas e creo que me parece que estamos todos de acordo, todas de acordo, en aumentar o número de horas lectivas da biblioteca dos participantes e dos equipos da biblioteca, o sea, sempre
sempre volvemos ao mesmo, os recursos humanos. O sea, si queremos unha biblioteca dinamizada, unha escola mellor, recursos humanos, fan falta, non creo que e non sei se me dá tempo a falar disto. Pois a animación á lectura, a ver, cousas que xa estaban comentando a compañeira, bueno, que xa seguro que tedes experiencia nos vosos centros, clubs de lectura, moi interesante e importante, son actividades moi dinamizadoras, non? Faladoiros tamén funcionan moi ben, utilizar o teatro nas aulas, fora das aulas, a hora de ler, a difusión nas redes sociais, a radio escolar, iniciativas solidarias como a dos libros da Solta, que comentei antes, a escola de familias con unha programación periódica para ir creando un hábito, non? de asistencia, colaboración con outros centros, concellos, asociacións, pois eso, involucrar o alumnado na realización das actividades para que se sinta partícipe e isto é un xeito de motivar, non? En canto ás iniciativas de animación á lectura, non sei se me dá tempo a ensinar aí un par de cousas e xa está. Vale, pois por exemplo, somos fans, bueno, quería ensinar porque somos fans no instituto de esta Xulia Pisón, non sei se coñecedes, microalgas, porque ten unha parte de divulgación da saga, pero logo unha historia moi interesante de superheróis, o sea, a protagonista é Espirulina, que é unha alga, e a edición é super chula, e les gusta moitísimo ler este libro en 20 minutos, incluso para sexto de primaria estaría ben, sí, verdad, e é máis nada que edición máis chula, libros. Bueno, e despois este tamén arrasa últimamente, Heartstopper, como coñecedes, que bueno, é así moi naif, non? Pero que gusto tamén ver algo así un pouco naif, e ademais de a serie que está é moi fiel aos seus libros, non? En Netflix está bueno. E despois, pois, libros de Carlos Misiles, que somos fans tamén de Carlos Misiles, e ademais como un deles se chama Lousa, que fixemos un roteiro de la Illa, con él, o sea, famoso, que agora está o último, que é o de Portugal, que ainda non volvimos, a ver que tal, autoeditado, bueno, pues, e non sei, xa está, moi ben, pues nada máis. Elisa é profesora de Ourense, é profesora de educación primaria, que actualmente está impartindo na educación infantil. Sempre ligada á biblioteca do centro e a coordinadora do centro. É unha fanática das TICs. Durante o curso da 18-19 chegou ao centro e desde aquela é coordinadora da biblioteca dese centro que entrou no prazo. A súa relación é o noso primeiro ano nos clubs de lectura para alumnado, familias e profesorado. Sabedes que os clubs de lectura hasta fai 2 anos eran para a educación secundaria, pero de anos para cá xa para a primaria ten moi boa acollida, porque máis capaces maiores, tantos pequenos tamén, verdad? Vale, vai nos contar a súa experiencia como primeiro ano nos clubs de lectura en 2 grupos, de sexto de rapaces de sexto de primaria e logo familias e profesorado. Gracias a Natalia por contar conmigo.
ilusión estar aquí, porque realmente estou aí, que sempre ves e escoitas o que contan os outros centros, e estou aquí, entonces sempre é un pouco nerviosa. Xa como dixo o Loli, o noso centro, que é Nosa Señora de Xubescos, estamos en Mogoral. Pois somos un centro rural, estamos en Escola de Carballiño, de feito, parte do noso alumnado de Carballiño, temos 8 aulas. Me parece grandioso. A ver, temos 8 aulas de alumnado de 15, temos unha aula mixta de 3 e 4 anos e unha de 5, da que son o barritor. O ano pasado tivemos a sorte de entrar no plan IA 3 e ademais migramos a Conca, o sea, foi un ano que vivimos intensamente. Bueno, en unha presentación, se dá tempo, teño casi todo linkado. Si la van a pasar despois dades, si está todo, non lo tenemos todo na página web do centro e queréis ver. Como se nos ocurriu o tema? Os primeiros pasos. Pois tuvemos a idea de, igual estaba de facer un club de lectura. O curso anterior, en xuño, como entraron en claustro, sorteamos as familias, fixemos unha notiña, enviámola, pois estarían interesados en participar, explicando un pouco que nos devolveron sobre 12 familias, tanteamos alumnos que estaban aquí, vale, teamos un alumnado que o teño tan cronometrado, digo, teño 20 minutos e non me la das. Vale, tanteamos o alumnado de quinto, que estaba este ano en quinto, se estarían interesados e interesadas, e dixeron que sí, a única condición que unha das lecturas fose malas. E dixemos, pues xa asumir. Con todo isto dixemos lo que había. Que pasou? Que xusto o que acaba de dicir Loli, o ano pasado foi o primeiro curso que os seis podíamos participar na convocatoria dos clubs de lectura. E participamos, fixemos o proxecto, e deramos 1000 euros que nos viñeron moi ben para pagar os libros. 2 clubes. Como vedes, un de familias de profesorado e outro de alumnado. Vou a falar un poquinho de cada un e despois puntos en común e individual. De familias, ao final de setembro volvemos a tantear e nos responderon positivamente 6 familias. 5 mulleres e un home. Coa particularidade de que o home é o marido dunha das participantes. E por conciliación familiar, pois nunca viñamos dous, e se viña ela, pois non viña el, pero os libros viñamos os dous. E 5 mestras, 4 do equipo de biblioteca e a outra compañera de infantil. Todos mulleres. Logo no alumnado eran 13, bueno, empezamos 14, finalmente un de baixa. 4 nenas e 9 nenos, e aí vamos a redes. O objetivo, bueno, xa vedes aí o que establecimos para as familias principal e o que establecimos principal para o alumnado. Nós, como a compañía do cole de primaria, tamén intentamos incluir as familias na maior parte das actividades. Temos contactos para a educación infantil, que antes viñan casi sempre eran as mamás, tamén os papás a apuntalo, coa COVID enviaban vídeos, co que quería facer a lectura, logo temos concursos que moitas veces os mandamos a casa para que participe a familia co alumnado. Normalmente facemos un libro, por exemplo, ano pasado, un de receitas do outono que enviamos a base a casa para que as familias pues, colaborasen para a receita. Así un pouco no día a día, pues, tamén intentamos que participen o máximo que nada, esta sería xa. Bueno, eu me tirei o método de presentación de pouco texto no máis. Como veres, o sería. 7 e 7. Pois, como tampouco temos moito presuposto, mercábamos 7 de cada. Entón, primeiro lía a metade de cada grupo, despois outra metade. As reunións fora do horario escolar, sempre. Hai este o terceiro ano que somos jornada única, entón, ao acabar o comedor, os de primaria enganchábamos sobre as 3:30 e hasta as 5:30, 6. Coas familias, normalmente de 4 a 6, 6 e cuarto, dependía do día. Todo fora de horario. Eso si, os de primaria lían o libro na hora de logo, común, que iso foi o éxito noso, o sea, aquí nos convence das merendas, sempre. Cada vez que acabamos as reunións, pues había unha merendinha. Para os adultos café, para os nenos obviamente non. Froita, frutos secos e algo dulce. O
O calendario de interrogación é porque non tiñamos día asignado. Estou aí, non tiñamos un día asignado, o sea, os de primaria si votaron máis ou menos o luns, pero logo debido ás actividades extraescolares ou que se tiñan algo, entón ao final cumplimos que cada vez que íamos a hacer unha reunión onde íbamos. Avisábamos ás mamás e falábamos, pois a ver, esta semana a que ven, cando che vai mellor, porque tamén tiñamos unha mamá que era enfermeira e traballaba turnos e outra mamá que tamén tiña un ar. Entonces non podíamos dicir, pois nos vamos a reunir todos os xoves, íbamos un pouco o sondeo de intentar que o maior número de persoas participase. E aquel simbolino do COVID, pois, con toda a normativa COVID, respecto das distancias, e todo o que iso supongo. Nada máis. Vale, empezo polo de familias e profesorado. Vamos a ver. A primeira reunión pedimos as mamás, a volver, perdón. Para ir así un pouco nerviosa, estou agora, que falasen do libro favorito. E despois un pouco que nos comentasen cal era o tipo de lecturas que lles gustaban. Entón, na primeira reunión, cada unha comentou un pouco cal foi o libro que máis se marcou ou foi significativo na súa vida. E despois, un pouco compartir que nos gustaba ler. E logo, descubrimos que unha mamá era unha ávida lectora de todas as Canción de Hielo, Fuego e casi cosas deste estilo, nos hizo fascinada, nos foi resumindo. E logo había que le gustaba máis a novela histórica, a novela policíaca, ou incluso a que le gustaba máis a biografía, e logo a que le gustaba todo, o sea, todo tipo de lectura. E a primeira lectura, como podes ver aí, foi Golpes de Luz de Leticia Cortas. Acababa de salir, e non eu, esa foi a elección miña. Quería que o primeiro libro fose un libro que nos gustase a todas, falen non miren porque que nos gustase a todos e que nos dese xogo para lograr. E a verdade que nos gustou muchísimo. Primeiro leen despois as compañeiras e despois pasamos ás máis para que tiveran elas máis meses para ler. De deberes, despedimos que pensasen en 3 palabras que definisen a cada un dos protagonistas e fixemos unha 9 palabras. Eso está linkado aquí, pero bueno, se non xa está todo linkado na presentación, se non vai non, en teoría debería ir directamente. Bueno, está aí, se la emocional vos ensina as cousas. Entón, fixemos unha de palabras de cada un dos protagonistas e logo despedimos 3 imaxes. Se tivesen que definir o libro en 3 imaxes, as fotografías, que se dixirían. Non sei se estes o libro, non podo facer spoiler, pero que máis nos saliu foi o Martel, o Vino Samson, así pouco as xeringas, un xardín, non vou dicir nada máis. Bueno, pois hicimos bastante. E logo o debate nos deu para moitísimo, porque claro, como o libro está escrito en 3 voces, digamos que todo o mundo tocou un punto de inflexión un pouco poder identificarse. E nos deu para un debate moi bo. E logo tamén falamos sobre as persoas maiores, que a veces non lle damos o valor que deberíamos, ou a súa autonomía. E bueno, foi moi interesante. A verdade é que nos deu un pouco de tempo. E a segunda lectura, ves aí un buzonciño de votar, foi a votación. Entón, les propusemos que cada unha, que mamás, propuxesen un libro. Unha das mamás propuxo Non penses nun elefante rosa. Cada unha propuxo unha, o que fixen foi buscar un pouco a sinopse de cada un dos libros e pasei a todas para que un pouco saber de que iba a historia, pois votasen. E saliu así. Bueno, busco un libro que non sei se o lestes bastante sorprendente, moi indiferente. Ao principio pensamos unha cousa, despois algunhas tamén pensamos outra cousa, que non vos quero facer spoiler, pero realmente merece a pena ler. A mí gustou moi. Nos deu para un debate bárbaro. Paramos ali moitísimo. De feito, tamén vimos un par de artigos na reunión, porque antes de dice unha cousa que non ten ningún tipo de parcunfo, falar da saúde mental, non, que mellor digamos un par de saúde física e a mental. E, bueno, tanto terminamos falando do sistema sanitario, de que ás veces a xente tamén pode ir a vergonza asumir ou comentar se ve o psicólogo ou o psiquiatra, e nos pareceu que a historia estaba contada un xeito ñasi, con moito sentido de humor, pero tamén, non sei, buscamos moito. Porque tampouco vos quero aí
Bueno, si nos pareceu longa así, e logo ao final como que quedamos... Logo o seguinte libro foi Teresa Abaixo, Cortesía Cebleirado. O ano pasado entramos no plan LIA e nos dixeron tedes que ir a algún centro LIA para coller ideas e dixemos, pues vamos a Valadares e a Leirado. Leirado son moi similares a eles, porque tamén son rurais, centro pequeno, nos acolleron Maristela e Aurora, estivemos aquí unha tarde con elas, ao final sacas e despois de explicarnos un montón de cosas, darnos consellos, recomendarnos, ensinarnos o súa libro, nos preguntaron todo o tipo de lectura e dixemos, pois este é o primeiro ano e dixeron que esa fora a súa primeira lectura e non lo deixaron. Entón volvemos co cole con outros exemplares de Os fillos do mar e foi a primeira lectura que fixemos, que tamén nos gustou moito. As que ao principio de curso dixeran que gustaban máis o que a policía, que hai así, foron as que máis o disfrutaron. Despois desta reunión, eles aí nas sandalias de praia, decidimos facer unha lectura de verano. Entonces, cada unha escolleu un libro, metámoslo na biblioteca, catalogámoslo, prestamos, lectura no verano, e vai a ser o que faremos na primeira reunión. Bueno, unha compañera e eu xa tiñamos un libro, entón xa non, e outra mamá tamén nos dixo, xa teño lectura decidida, nos dixo el título, pero xa non o metamos. Agora, paso a lenta. Todos aquí, está todo recollido na página web do centro, o linkillo de cada un. Somos moi de facer algo, recollelo e despois subilo para que quede aí tamén reflectido. Isto é o grupo de alumnado. Fixeron o seu propio carné, que está ali arriba, o seu nome, que creo que fixeron o programa. A primeira lectura. E diredes, pois vai a libro para uns nenos e nenas de primaria, sí. Pero como que ya ni nos mandan, nos teníamos que ler en cómic, dixemos, a ver, estamos nun concello que ten bastantes castros, pois despois da lectura vamos a dar un pasillo ao castro de Cameixa, o que dixemos. Leron o libro, 7-7, e despois a primeira reunión, a non sei ler, a merendar no castro, pero nos va a chover, entón vamos a aprender o cole, fomos hasta ali andando e voltamos. Nos ali un pouco dando unha volta observando, e despois fixemos unha comparativa do que leran, máis o que viron, e dixeron que foi o que máis gustou e o que menos, todos dixeron que parecía un pouco infantil para eles e elas, e despois merendinha. Ese día sí que les fixéramos un pack individual, porque contábamos merendar ali, con a súa bolsilla de frutos secos, as súas mandarinas, bueno, quedaron encantados da vida, moi fáciles de conformar a verdade. E logo, para a segunda lectura, pues lemos Plan de Rescate, da Lucía Yáñez, a todo isto, a lectura do ano pasado, de todas as reunións, nos coordinamos super ben, que se iba todo bastante máis fluido, e o mellor no de familias que íbamos un pouco máis con perspectiva. Gustoules moito. Costoules meterse na historia, somos conscientes de que estamos no rural, o tema de ler en galego custa un pouco. E o que tiñan que facer para este libro foi facer unha cuña de radio, porque, bueno, non o dixen antes, estamos no plan de obvio, na radio na Biblio e nas bibliotecas creativas. Entón, en todo o que podemos, utilizamos os recursos que temos. Entonces, fixeron unha pequena cuña falando do libro. Esa foto de feito é cando estaban preparados. Entonces, organizaronse entre os equipos. Un equipo falou un pouco do que é o libro, outro falou das personaxes, e o terceiro falou da autora. E despois subiron, porque agora, coa obra xa temos todo en un, está formado en biblioteca de radio, está maravilloso, pero ano pasado teníamos espacio en que quería radio arriba, entonces ese día se quedou o director para botarme aí unha man para non dixar grupos sós. Teño que dicir que este alumnado xestiona perfectamente a radio, eles sós, o sea, eles editan, eles graban, eles meten a poner música, eles cortan su que me baixan, porque le mancha un par de anos que editan de radio. E logo, despois do resultado final, baixamos, botamos un par de partidas o Dixit, que tamén nos pareceu bastante propio para ver como son os demais, falamos do libro, e despois o que máis me gustaba de todo, a merendina. Logo a seguinte reunión, chegamos a reunión que estaban esperando eles con máis ansia, que foi a demanda. Nos pareceu un pouco absurdo que todos leran o mismo, entón o que fixemos foi mercar máis manga do que tiñamos, porque temos un alumnado que é moi fan do manga, entón hai que asumir a realidade e tirar para adiante. Que pasa? Que temos moita sorte porque no Carballiño hai unha librería, a Escolma, que é a nosa librería de referencia, e unha das chicas que traballa ali é unha fan do manga. Entonces vamos a aconsellarlas. O sea, ela nos dice, pues esta colección pues é adecuada para os de quinto, sexto, a partir de cuarto, esta mellor os de segundo,
esta a partir de tal capítulo non a recomendamos para os nenos do cole, entón claro, porque o de manga moito non controlo, sei como se lee, porque bueno, estás con nenos e sabes como vai, pero ter unha persoa que controla, que te gusta, que te recomenda, pois axuda moito a perder do medo, porque a ver, non sei, non todo é violencia, e así tamén a maneira de gestionar o espírito crítico do alumnado. Bueno, pues compramos máis manga, abrimos a buzón de suxerencias e empezaron a ter suxerencias aí no cambio. Ahora nos fomos a comprar máis manga e pedimos ao restaurante que durante 2 semanas non pudiera manga, porque era para que alumnado deses pudese escoller, porque tamén ya collemos 2 libros. Enfadamos un pouco os de quinto, sobre todo, iluminaronse e fixemos o propio manga e dixen, bueno, pues mira, estamos nos varios. Logo, o que les pedimos foi que fixeran unha presentación. E se montaron uns canvas fantásticos. Cada un falou un pouco que sería os personaxes da historia, para un poquinho da historia, un poquinho de contexto, hubo que incluso os traxes, a roupa que levábamos explicando. Despois, si, crían que a idade que estaba recomendada, que pues, era correcta, os lles parecía para máis pequenos ou maiores. Foron supercríticos. O sea, cuitaron os compañeros e compañeras con muchísima atención, foron puntillosos, pero bueno, con educación, disfrutaron moito. Se nota que o traballo que lles gustou facelo. Logo estaba un pouco cabromado o spoiler, porque queremos que a maioría se aceleramos que estaban comentando os demais, pero hubo un momento que sí que cando estaba falando unha compañeira do número 3 dunha saga, saliu porque iso que non golera, e despois os 5 minutos volvemos. Pero bueno, foi a que máis disfrutaron, e despois, obviamente, da reunión, pois a merendina. Bueno, a merendina era harta, sempre frutos secos, por mellor algo doce, que tampouco era nada do outro mundo, porque había unha expectativa pola merendina impresionante. E logo a última lectura con eles foi Maixa de Pedra e as músicas viaxeiras, que as protagonistas eran femininas, por distintas maneiras, pero nos pareceu que estaba ben que os leran en conjunto. 7-7, intercambiaron, e despois fixemos a última región. Entón, buscoulles, así vos digo, a Maixa de Pedra, buscoulles máis. As músicas viaxeiras terminaron como un pouco... que les parecía como que non tiña contexto, que parecía medieval, pero non, había puntos máximos, bueno. E un momento que alguén dixo, porque eso agora non pasa, pode que alguén, unha muller, obliguen a casarse con alguén que non quere. E xusto aquí un par de semanas, puso pasado que asasinaran a 2 rapazas que vivían en Barcelona, non sei se recordades, que retornaron ao seu país de origen e as asasinaron, precisamente un pouco por non aceptar un matrimonio de conveniencia. Entonces aí nos sacamos de noticia e nos deu tamén para un debate bastante interesante, para hacer con os niños de sexto de primaria. E isto sería un pouco o noso transcurso. Ao final fixemos unha enquisa, Google Docs, maravilloso, anónimo, o alumnado ya pasamos a titora, entonces ela pues escriban un enlace para que cubriran, e as familias e profesorado les dimos un QR para que cubriran cando quixeran. En xeral a experiencia foi moi positiva, o que sí, por exemplo, cando falamos de os fillos de mar, nos quedou ese aí de estaría guai poder ir aos lugares onde se... bueno, é o libro, non? Vigo, entonces un pouco por contexto, porque tamén les pediramos que se pudieran enviar unha postal que tuviese portado os fillos do mar para Seria, entonces a maioría por Grande, a de San Simón, entón nos quedamos con ese puntillo de pues estaría ben o mellor un libro dos que leamos para o ano, ir ao contexto do libro e visitar a localización. Entonces, para as familias quedamos aí de que este ano íbamos a intentar facer iso. Logo, o resultado foi das merendas, foi como, non sei, de verdade, que eran unhas merendas moi sinxelas, pero bueno, quedaron maravillados co tema. E o último día sí que les puxemos xeado, porque bueno, era despedida. Todos en xeral quixeron que a experiencia fora moi positiva, que volverían a participar, e os de sexto, pois les preguntamos se lle dirían os de quinto, se dixeron a maioría que se animasen a participar, que era divertido, que estaban os seus compañeros, que aprendía as cousas que te habían entendido. Que a aprendía foi de verdade bastante. Logo, a conclusión pues, sería que disfrutamos, aprendemos, bueno, compartimos, reflexionamos e lemos. Tedes unha pregunta? E aquí hai que poner o punto entera, entonces hai un correo electrónico a web do centro e o Twitter do centro. Se queda tempo, vos poño audio de radio ou xa sacamos. Solo porque me están está todo enlazado. Na presentación non tengo todo animado para ir a toda a página web. Gracias. ¿Alguna pregunta?
secundaria. E os menos de quinto e sexto habría que meter manga, e non sabemos que coleccións comprar, que se son así todas as paneles. Non sei se me vas a hacer unha recomendación. Nos casos máis pequenos, pues, Alguna colección que saibas que se pueda volver? a ver, para os máis pequenos, bueno, algúns son derivados de videoxogos. Supoño que xa sabedes. O profesor Layton, que son 4 librinos super asequibles, os podes ser os pequenos. Despois de Super Mario tamén hai manga, os nenos de segundo e terceiro, os primeiros podernos ler perfectamente. Despois, a ver, o profesor, como se chama este, Detective Conan, que é bastante tochito, pero tamén dá unha lectura bastante asequible para eles. Logo creo que igual non va a confundir, Boruto, pero estou moi convencida que é un equipo de baloncesto. E que claro, a mí me dicen os nomes, eu anoto ali, pero non sei, pero bueno, que eso, é un equipo de baloncesto que non hai nada, bueno, as vivencias de este lugar. E así que pense, Splatoon, que tamén é un videoxogo, ese para os pequeniños tamén é bastante factible para eles. A nós tamén, ao principio, tiñamos bastante medo. Por exemplo, de One Piece, hai un par de anos, un neno que era moi fanático de manga, e empezamos a notar a nós, pero claro, descubrimos que creo que hai 80. Entón foi como, bueno, que somos imparables. Claro, entón, temos algúns, logo se hai baixo peticións deles, tanteamos un pouco e vamos mirando, pero sí que, a ver, logo a Norma Comics, non sei se o sabedes, sacou clásicos universais, estilo Hamlet, Diana de las Cejas Rojas, en manga. Entonces, pues mira, si vale, pues eso está ben, porque, oye, manga son clásicos universais. Logo nos temos unha presentación fina, pero non sei se aquí dará, como ler manga. Unha compañera que estuve un par de anos, pois un pouco como se ler o manga, estamos recordando, soñando, todo iso, que non exactamente igual que o cómic, e un pouco tamén a clasificación, porque sabedes que hai manga para as segundas cidades, que se recomendado para as nenas, e entón incluso fixo un apunte para despois de facer a presentación que poidan un pouco responder as preguntas. E está enlazado no artigo do manga, pero así, non sei isto como. E hai un pouco tamén tes un poquinho de explicación das distintas categorías de comunidades. Eu aprendi moito con eso, a verdade, eu ás veces digo, me dicen, claro, me dicen algún por autor, outro por o título da saga, outro por le digo, bueno, pues, non hai ningún a preguntar. Pero en xeral sí que, se preguntades ou asesora me saiba un pouco, podes atopar títulos que son asequibles para o alumnado de primaria. Eso, e esos de norma cómica, a verdade que están bastante ben, pois, mira, historia, o sea, novelas universais que están adaptadas. Detective Conan, que non sei, mira, estamos no Coja, pero se queredes mirar o noso catálogo do manga, ali aparece todo o que temos catalogado do manga. Non sei cal, eu digo chamas incluso que me sona que se move máis no alumnado máis pequeno, porque estamos fanáticos, o sea, isto de verdad que todos os anos hai que asumimos como realistas e dicemos, mira, filtrando, pero que asumir que algo que me gusta, que o leo, o sea, de borros. O manga move esta muchísimo. Que nos dá moita pena que non haxa man un galego, pues tamén é certo, porque non hai competencia.
Claro,